Cando ti maltratas a unha muller, deixas de ser un home. Muller, nunca permitas que nadie te coña a man encima, ti mesma. Eres forte, eres capaz, eres suficiente, eres invencible. Confía en ti. Hai saída frente á violencia de xénero. Por un futuro onde podamos ser socialmente iguales, humanamente diferentes e totalmente libres. Os fillos non poden ser unha excusa para sair dunha situación de violencia. Deben ser unha motivación máis para dar un paso adiante. Non vamos a aceptar máis o que non podemos cambiar. Vamos a cambiar o que non podemos aceptar. Ponlle un fin por un novo comento. Sempre é posible. Cando unha muller é maltratada, a ferida é para toda a sociedade. Amor é liberdade, felicidade, alegría, non medo, ameazas e mágoas. Nen golpes que doan, nin palabras que firan. Nunca é tarde para ser feliz. Nunca te resines, busca unha saída. Sempre é posible. O respeto non se exixe, construíse con liberdade. A violencia é máis violencia. Levanta a voz, non para gritar, senón para que as que non teñan voz poidan ser escoitadas. A igualdade non é unha opción, é un dereito fundamental de todos os seres humanos. Que nada te defina, que nada te aprisione, que a liberdade sexa a nosa propia sustancia. Non hai barreira, pechadura nin cerrollo que poidas impor á liberdade da miña mente. Virginia Woolf. Ante as atrocidades temos que tomar partido. O silencio alimenta o verdugo.